Bos días a todos amigos desde o meu recuncho de Trevinca. Non hai moito que coñecín a María Xosé García Pérez. Presentouma o noso director Avelino a petición miña, pois leera algo que me causou grande impresión. A súa timidez me deu a clave da súa grandeza literaria, que resultaba maior cando ela mesma na súa humildade non é capaz de autovalorar como merece. Hoxe, a quenda das madrugadas correspóndelle a esa intimista poeta que no número 19 da nosa revista regálanos 2 poemas aos que porei voz a ambos, xa que non son quen de definirme polo mellor. Titúlanse A escuridade e fusión. A escuridade. A noite deixoume carreiros por donde transcorre o tempo e van divagando os sonos agochando moitos segredos. Deixou un xardín de sombras para que voen morcegos e para que curuxas e mouchos fagan calar o silencio. A noite é un libro aberto, onde todo é un misterio para soñarnos dormidos ou para soñares expertos. Fusión. Os teus dedos sucan a miña pel, premen a miña espiña dorsal e elevan a máxima potencia o meu poder cognitivo. Resoan arpexos polos meus miolos ao mismo ritmo que latexa o meu corazón. Cada nota faime voar, libre como ao vento, indomable como ao nordés que vira onde o tempo detén o mundo. E acó ficamos ti e máis eu e máis ti, nunha armonía case perfecta. Moitas grazas, María.